a tempo denunciando esta situación e agora está a recibir ameazas de morte. Si mis hijos llevan un susto, sus hijas también llevan un susto. Es así, ley de vida, ¿eh? Dejándome a las policías, que yo me voy para la cárcel y que no quedan gente fuera para ir a matarlos, a los chivazos. Claro que los matan, mi familia. O noso reporteiro Antón López falou esta mesma mañá con todas as partes deste conflito. Se vos parecimos escoitar o que lle dixeron porque, como podes imaginar, teñen dúas versións totalmente diferentes. Ela foi quen gravou o audio que van escoitar. Si mis hijos llevan un susto, sus hijas tamén llevan un susto. A voz é da veciña do primeiro. Todo o edificio vive con medo. Eu teño medo porque teño unha filla de 13 anos que está aterrorizada. Ten medo de salir da casa, ten medo de salir para o colexio da volta, das súas actividades, e teño que acompañala eu. Paréceme increíble que haxa unha amenaza de morte a unha menor, aparte da min e aos meus pais, que convivimos os 4 xuntos, e que non se faga absolutamente nada. A grabación está feita este venres e a denuncia púxose o sábado pola mañá. Chámame chivata por haber chamado a policía, que non lle importaba ir á cárcel porque en 3 meses salía, pero que quedaba a súa familia para matarme a min, a miña filla e a miña familia. Claro que los matan, mi familia. Pido protección, porque aparte de estar a miña familia máis eu ameazados de morte, unha ameaza de morte hacia unha menor, non podo quedar quieta. A autora das ameazas recoñece que foi ela. Mis hijos llevan un susto, sus hijas también llevan un susto. Es así, ley de vida, ¿eh? Esta es tu voz. Sí, esa es mi voz, pero ella me estuvo provocando durante muchos días. De hecho, antes éramos amigas. Ela di que ti lle adicas unhas palabras moi graves. Chamas de chivata, filla de tal, ameazas de morte. Isto é certo ou non é certo? A ver, no es cierto tampoco como ella dice. Ella me estuvo provocando, yo me estuve callando, me estuvo provocando. Subíamos los niños y se ponía a llamar a la policía. Le había dicho que había una discusión dentro de mi casa. Los agentes vinieron, vieron a mis niños tranquilos, vieron que era mentira, que no había discusión. Asegura que se trata dun asunto por racismo. Eles din que vos ali supostamente vendedes droga. No, eso es mentira lo de vender droga. Allí no se vende droga. El problema es que yo soy gitana. Vienen a veces mis primos y ya les ven las pintas y simplemente por racismo, no saben cómo hacer por echarnos, que nos llaman la policía. Cada vez que viene la policía, claro, no ven a nadie. Simplemente es por racismo. No hay nada para echarnos ni nada. Aí están esas dúas versións dunha historia por unha banda veciña que denuncia aí un tempo que existe un narcopiso nese edificio no que ela vive tamén e que agora está a recibir unha serie de ameazas, bueno, que polos audios que escoitamos dende logo non deixan moita marxe a interpretacións, e a outra parte que asegura que son palabras sacadas de contexto e que o xerme de todo este conflito está no racismo. Home, eu creo que os audios son esclarecedores e incriminatorios, esa é a realidade, é dicir, non sei que levou a esas amenazas, pero son claramente amenazas de morte. Tampouco coñezo ningún traficante de drogas que recoñeza que trafica con drogas. Eso non quere decir que estas persoas estén traficando con drogas. O que sí que é absolutamente certo é que en Santiago hai moita xente, en Santiago, en todas as cidades de Galicia, moita xente que está vivindo auténticos infernos por culpa non só dos narcopisos, sino tamén das inquiocupacións, non? Desta xente que chega ao teu edificio cun contrato de aluguer e que de repente deixa de pagar e aquelo trastoca por completo a convivencia. É dicir, hai que tomarse moi en serio estos problemas e as administracións, tanto políticas como xudiciais, non o están a facer. A policía sí que está dando a cara, porque dá a cara, pero esta xente entra por unha porta e sale pola outra dos xulgados, eso hai que decilo. E as administracións non nos desahucian e permiten que estean ali vivindo longo tempo, pese a moitísimas situacións ilegais que